Na curva da localidade compostelá de Angrois reina hoxe o silencio e o loito por secuelas que se reavivan. Tras o grave descarrilamento dun tren en Adamuz, os veciños da zona lembran hoxe ese fatídico 24 de xullo de 2013, un acontecemento dramático, algo dramático. Que crían xa esquecido. Un estrondo que ocorría arredor das 9 da tarde, en plenas festas do Apóstolo, e saldábase con 80 falecidos dos 224 pasaxeiros que se atopaban no tren. Unha verdadeira escena de terror na capital galega, que recordan á perfección, aínda hoxe, os veciños de Angrois. O meu xerro e a mala filla baixaron abaixo sacalos os enfermos e os mortos que estaban nos vagóns. Volvín entre roupa, mantas para tapar a pobre xente que estaba todo tirada por aquí. Choros, berros, unha enorme nube gris de pó, xente andando desorientada polas vías e corpos atrapados. Se non é por nós, pois a mitad da xente pois quedaría no medio, dentro dos vagóns. Un escenario que inevitablemente se repite nas súas cabezas ao ver as noticias que chegan dende Adamuz. Sí que me recordou porque... Sí que me recordou, sí. E que as secuelas de Angrois, aínda 13 anos despois, están máis vivas ca nunca. O accidente de Córdoba, pois, chegoume adentro. Chegoume adentro, estábamos a muller a maior comendo, e case me caía lágrimas. Porque, a ver, pasámoslo nós aquí. Na actualidade, o periplo xudicial continúa. En xullo de 2024, o maquinista do tren, Francisco José Garzón, e o director de seguridade da circulación da DIF eran condenados a 2 anos e medio de prisión, sentencia que foi recorrida. E aínda que o xuízo se trata dunha ferida aberta para as vítimas, o dano ocasionado é totalmente irreparable.